A lenda de Sally Jones, de Jacob Hegelius, de Sushi Books. Esta historia comeza hai 100 anos, nunha noite de tormenta tropical. No máis profundo da xungla africana nace unha cría de gorila. Nin a lúa, nin as estrelas brillan esa noite. Por iso, o máis ancián da manda vaticina que a recén nacida vai sufrir moitas desgrazas no futuro. Os primeiros anos da súa vida, a cativa de gorila é feliz. Empoleirada ás costas da súa nai, observa o que a rodea con curiosidade e deixa que os días se enchan dos extraños cheiros e ruídos da xungla. Polas noites dorme segura na cálida escuridade. Nada sabe aínda de perigos e tristezas. Pero entón, unha mañá todo cambia. O vaticinio cúmprese e a cría de gorila sofre a súa primeira gran desgraza. A manda de gorilas é atacada por soldados belgas nunha cazaría furtiva. A pequena cría é capturada e enviada nun mercante de vapor á cidade de Leopoldville para ser vendida. Un comerciante de marfil turco chamado Ali Kasdim visita ás veces o mercado de Leopoldville. Cando Ali ve a cría de gorila, pensa que podería ser un divertido e barato agasallo de compromiso para a súa futura esposa, a bela Fátima. Regatea hábilmente e obtén o mono por 50 francos. Para evitar as altas comisións de aduanas, Ali Kasdim decide levar a cría a Europa de contrabando nun vapor de pasaxeiros. Sobe a bordo, envolta como un bebé, dentro dun carriño. Segundo o pasaporte falso, é a filla orfa dunha parella de misioneiros irlandeses que desapareceron na xungla. O seu nome é Sally Jones. Xa de volta en Istambul, Ali Kasdim apresúrase a ir á casa da bela Fátima para entregarlle o seu agasallo de compromiso. Fátima está moi emocionada. Que lle trouxo ali da súa viaxe? Serán diamantes surafricanos? Ou quizáis un xoieiro de marfil cheo de valiosas xoias da Costa de Ouro? A bela Fátima queda tan decepcionada co agasallo que rompe de inmediato o compromiso. Ali consólase pensando que de todos os xeitos poderá vender a gorila e así sacar proveito deste desafortunado suceso. Por iso leva a Sally Jones á súa tenda do Gran Bazar. Os meses pasan e chega o inverno. Sally Jones enferma co frío e ninguén quere comprala. Ali Kasdim comeza a considerar a idea de sacrificar o desditado animal. Pero certo día entra unha muller na tenda e quere comprar a gorila. Unha viúva rica de Hamburgo que dedicou a súa vida a salvar animais salvaxes que sofren en cativerio. Ali alégrase de non ter matado o animal. Véndeo moi caro e fai un bo negocio, como é o seu costume. A viúva amante dos animais chámase Frau Schulz e ten unha casa nos arredores de Istambul. Ali leva a Sally Jones. Con leite quente e un pouco de agarimo, Sally Jones recupérase pronto e ao chegar a primavera case esqueceu todas as cousas terribles que lle sucederon. Monos pequenos esquecen pronto.
A enorme casa, co seu frondoso xardín, é un paraíso para Sally Jones. E crece e convértese nun mono forte e feliz. Frau Schultz xoga con ela todo o día. Para Sally Jones, o xogo máis entretido é buscar pequenos agasallos que Frau Schultz lle agocha en lugares enxeñosos. A medida que pasa o tempo, os xogos vólvense máis difíciles. Cando Sally Jones xa sabe como atopar bananas escondidas, ten que aprender a buscar o rastro doutras cousas. Por exemplo, xoias e alfaias en mesas de noite baixo chave e valores en caixas fortes con alarma. Unha noite, Frau Schultz leva a Sally Jones a dar un paseo en coche. Esta é unha historia sobre crimes non resoltos en terras afastadas, en cidades ocultas tras a brétema. É unha historia sobre maldade arteira en xunglas calorosas e sobre unha leal amizade en océanos tormentosos. É unha historia sobre morriña, esperanza e cruéis traizóns. Esta é a lenda de Sally Jones.